Coa chegada de novembro, chega tamén unha nova exposición ás nosas salas. Nesta ocasión, acollemos un fragmento da obra con tintes máis realistas do arquitecto e pintor residente en Lugo, Santiago Catalán. Catalán, nado en Madrid en 1954, cidade na que tamén cursaría os seus estudos en arquitectura, achéganos a mistura entre o seu ollo clínico de arquitecto e a súa capacidade de abstracción como artista, dando como resultado unha nova e singular forma de ver os recunchos composteláns. Esta exposición Arquitecturas debuxadas Compostela forma parte de un proyecto personal un poco obsesivo que me ha llevado a dibujar no solo Santiago, sino más ciudades gallegas y en un proyecto en el que estoy embarcado desde hace más de 6 años, ¿no? Desta maneira, abarca dende o detalle máis insignificante da imposta dun zócalo da fachada lateral do Hostal dos Reis Católicos até o subliminal da contraposición entre a Torre Barroca da Carraca e a sede expositiva do Museo das Peregrinacións de Santiago. Apreciamos un compendio de obras pictóricas nas que se fai fincapé no concepto de Santiago como un enigma arquitectónico, onde se nos colocan en moitas ocasións figuras clásicas da arquitectura compostelá nun marco onírico e rodeadas por verbas manuscritas encriptadas polo propio autor. ¿Qué va a encontrar el espectador en esta exposición? Pues va a encontrar una visión de un arquitecto apasionado por la arquitectura maravillosa de esta ciudad. Va a encontrar un poco el intento de explicar el enigma que es Santiago, como dice mi amigo Gerardo Estevez, que es un lugar misterioso donde han concurrido tantas vías, tantas culturas, tantas civilizaciones, tantos estilos que se han solapado perfectamente, además, a lo largo de la historia, creando esta magnífica obra, ¿no? Estes murmurios invocan a historia de todas estas obras arquitectónicas representadas polo artista e parecen voces que as pedras borboriñan sen ser escoitadas. As cores variantes dos fondos entre azuis mariños e laranxas crepusculares lembrannos os momentos máxicos das transicións. Catalán, en definitiva, mergúllase no enigma por descifrar. Atréveste a descubrir os misterios que agocha Santiago?